trae para un momento. Epa, para, para, corta, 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 corta. Tira gasolina, tío, botaxe gasolina. Claro que lle botei gasolina. Que querías que lle botara? Sácate mi dedo, pero para, corta. Dame un misto. Pero ti estás mal da cabeza. Pero que queres? Querda de verdade. Pero se ese fillo de puta matou a miña irmá. Que fai? Para, Suso, Suso, para. Se matou a miña irmá. Matou a miña irmá, non o entendes. Que coño dis? Que irmán túa, joder, se ti non tes irmás. Ti estás mal da cabeza. Ti estás mal da cabeza. Estás te crendo o teu personaxe, de verdade. Estás me dicindo que te estás crendo o teu personaxe. É un personaxe. É un personaxe. E ti que personaxe és? Eu non son ningún personaxe. Eu non son ningún... Ai, non. Non estou dirixindo, se me deixas, Suso. Ti non és ningún personaxe. Pois o teu personaxe é o responsable de todo. Mira por quen viña preguntando este fillo de puta. Esta foto? Se non chega a entrar na taberna preguntando por ti, miña irmán ainda estaría viva. Quen fixo esta foto? Quen fixo esta foto, tío? Isto está mal. Está mal. A foto era unha excusa. Que máis dá quen saia na foto? Era unha excusa. Un magufi. Non tiña importancia. Así que estás grabando un corto con esta cámara de mierda, non? Estamos facendo dogma. E a ti con que cámara te graban, eh? Con que cámara te graban a ti? Non me graban con ninguna cámara. Que non te graban con ninguna cámara? E esa